Buster tamén sempre andan con leas. Mais toliños que os animaliños non hai. Deles baste enamorar son os animaliños. A lenda de Jaco Torto. Quen anda aí? Dixo o pequeno Jimmy. Era un home lobo. Non era algo moito peor. Xusto detrás del, na escuridade, o pequeno Jimmy oiu unha voz. Acordaste de min, Jimmy? Antes éramos amigos. O señor Vinky, o meu coelliño. Non son o señor Vinky. E logo quen era? Eu, o señor Cabeza de Cabaza. Ten máis cuidado, bobino zoupón. Ai, outra vez non. Odio as acampadas. Podemos volver para a granxa? Non, ata pola mañá non. É demasiado perigoso. Por que? Porque vos pode coller os sacapuntos. Como os sacapuntos? Non, non é o sacapuntos. Ui. Jaco Torto. Jaco Torto, gústame. Quen é Jaco Torto? Non quero que teñades pesadelos. Fai falta máis ca unha historia de fantasmas para que este can teña pesadelos. Non é unha historia de fantasmas calquera. Esta é tamén unha historia real. Moito antes de que saíse eu do ovo, Jaco Torto traballaba na granxa e xusto por aquela época empezaron a pasar cousas moi raras. Que clase de cousas raras? Os animais da granxa empezaron a desaparecer. Ninguén encontraba explicación, ata que unha noite alguén se decidiu a seguir a Jack ata este monte. E foi onde encontraron unha pota grande e negra. Diz así unha pota grande, non? E que medo pode dar iso? Non mo digas, Jack roubaba os animais da granxa e despois facía un guiso con eles. Ninguén o pode afirmar con seguridade, pero algúns desapareceron e non se volveron ver nunca máis. En calquera caso, despois diso Jaco Torto escapou, pero segundo di a lenda, aínda segue vivindo neste monte. Así que non sendo que tamén que irades desaparecer misteriosamente, aconsello vos que quededes aquí. Esta historia non che me gustou nadiña. Si, home, si. Ese Jaco Torto non existe para nada. Ti o único que queres é meternos medo. Xa empezan os pesadelos. Ese Jaco Torto nos está asexando agora mesmo? Se estivés asexando, habíadelo coñecer moi ben fixándovos en tres cousas. Na súa tose, fatigada e rouca. Esquécemo. As súas pegadas xigantes e, por suposto, o brillo amarelo do seu único ollo. Dixeches que ten un ollo só. Dixen, ten só un ollo maléfico e grande. Ali, mirade! Onde? Aí ven Jack! Que hai, rapaces? Por que berrades? Pit, Drumstick acábanos de contar unha historia terrible. Non vos contaría a lenda de Jaco Torto. Ti tamén a sabes, é unha historia arrepiante. Únicamente se crees nesas cousas. Dougie, esperta, esperta. Atendede. Que tes, Dams? Por que te pos a berrar, boi zoupón? Escoitade. É Jaco Torto. Para min que non. É Drumstick que non para de roncar. Pero mirade para iso daí. Ai, non, é unha pegada de Jaco Torto. Escoitade, rapaces, o de Jaco Torto non é máis ca un conto para meterlles medo aos nenos.
Ti como o sabes? Vale, non o sei con seguridade, pero hai unha maneira de descubrilo. Facer como se non pasase nada disto. Non, rastrexar e buscar por el. Perdoa, Poppy, pero ti estás tola ou que? Veña, non preferides saber a verdade a ter medo para sempre? Non sei. Espero que os outros tres estean ben. Ai, Ei, mirade para aquí. Son un lote de rabuñaduras ben feas para unha árbore só. Daquela pensas que Jaco Torto sobe as árbores. E ten o pelo de cor gris a laranxa. Pois se queredes que vos diga, penso que pode ser bastante posible. Non sei por que estamos aquí. Eu estaba contento pasándome do na cama. Eu só quero que se faga de día para marcharmos para casa. Non son máis cas. Estupendo. Agora non podo ver a hora. Grazas, moito mellor, son as 2 da mañá. Non tedes escapatoria! Vai nos devorar! Mirade! Dous rabos. Drumstick non dixo nada diso. Os animaliños! Ei! Ei, que foi o que pasou? Teño o prazer de presentarvos a Jaco Torto. Hai que ser ben ruín e ben noxento. Sacos de pulgas! Fai falta ser ben gata e ben gata. A min obrigoume ela. Cala a boca, rato. É certo, fun eu. Queríavos meter medo, estúpidos animaliños, e que vos quedase no corpo. E por pouco o consegues, de non ser porque deixaches unha chea de pistas soltas. Sí, as marcas das rabuñadas, o pelo... En bolas. E como fixeches esa pegada tan grande? O que? Eu non fixen pegada ningunha. Pois se non fuches ti, quen foi? Iso que foi? É Jaco Torto! De verdade! Todo o mundo pro campamento! Pero para que lado temos que ir? Por aquí. Correde! Non, non, esperade, esperade. Escoitade, parece que aínda non nos viu. Pro burato desa árbore, rápido! Se estamos moi caladiños, non pode saber que estamos aquí. Canto tempo imos ter que esperar? O que faga falta, a todo día o mellor. Por que? Por que a min? Son moi novo, non debía estar aquí. Ai, canto odio as acampadas. Por que non marchará dunha vez? Pensa cousas bonitas, cousas bonitas. Por favor, Gilly. Perdón, non o puiden evitar. Aburrían. A peste. Calade, vos oístes iso? Ai, ai. Au revoir a todos. Ai. Rapaces, Drumstick! Mesmo podía bicarte. Pero non o vou facer, claro. que estades facendo aquí? Ya queríamos comer, pero xa sabemos. Ei! Calad a boca un pouco. Grande e horrible. Como nos encontraches? Sería sorte, digo eu. Encontrei ese tractor vello que está aí e logo... Por sorte, aínda funciona. Arranqueino, despois prendín o faro para poder ver e empecéi a buscar por vós. Pois claro, iso é. Este tractor é Jaco Torto. O ollo ven sendo o faro. E ese barullo raro, a golpes, era do motor vello. Sí, pero como explícalo da pegada? Deben de ser as marcas que deixaron as rodas cando abandonaron o tractor aquí. Ei, mirade, empresa de tractores Jack. Nós todos asustados. Esta é a última vez na vida que volvo ir de acampada. E
Onde van esa porca e mailo xemelgos parvos? Foron a mañar o tractor. Poppit vai no traer para aquí, para a granxa. É increíble que nos fixeses tragar esa historia de fantasmas, Drumstick. Sí, pero aínda non nos contaches como perdeu o ollo Jaco Torto. Ah, pois... Cando Jaco Torto escapou da granxa, roubou o tractor vello, pero esnafrouse contra un árbore e no accidente foi cando debeu perder o ollo. Home, ten sentido. Xa sería así. Un momento, que escapou nun tractor vello. Esnafrado contra unha árbore. Foi o que meu pai me contou. E agora que me acordo, o tractor que me describiu era moi parecido a ese que atopei no monte. A min este sitio dame arrepios. Para de choromicar, Dumpster. Jaco Torto é unha trola. Non hai nada ao que terlle medo. O único que teño que facer é buscarlle xeito a isto para que poidamos volver nel pra granxa canto antes. Ei, un libro! Igual é o manual do tractor. Como facer un guiso. Unha pota negra! Ai, non! Pero que tos agora, Dumpster? Escoitade, non teredes por aí uns caramelos para a gorxa, porque hoxe resulta que estou algo rouco. Vivía na cidade, pra aldea foron dar unha vida nova nunha granxa peculiar. Aventuras e retos a cachón, con moita diversión.